Grazas, señora presidenta. Boas tardes, señoras e señores deputadas e deputados. Hoxe traemos unha iniciativa de un especial valor simbólico para o Grupo do Bloque Nacionalista Galego e eu considero que tamén así o debe ser para toda a Cámara e para a cidadanía de Galiza. Efectivamente, hoxe non falaremos nin de economía, nin de política financiera, nin de servizos públicos, que é un dos debates habituais que damos nesta Cámara polo momento no que vivimos, pero sí do recoñecemento e da posta en valor da obra e da figura de Rosalía de Castro. Rosalía de Castro, que como é ben coñecido, é a fundadora da literatura galega contemporánea. Agochada, baixo un insusto sentimentalismo durante anos, agromou nas últimas décadas o seu carácter poliédrico, o carácter poliédrico da súa obra. A obra dunha autora que escribiu prosa, verso e tamén ensaio, cando aínda esta era unha modalidade nada habitual na escrita da época. Os seus prólogos son justamente unha magnífica ocasión para ver como unha muller se achega a unha forma de escrita que aínda hoxe non é habitual entre as mulleres. Sinceramente, considero que a súa extensa e variada obra é coñecida por toda a Cámara. Estou certa que case semella fora de lugar tentar neste breve espacio parlamentario dar conta dunha das personalidades máis importantes para a nosa nación. Mais si quixera aproveitar nesta conmemoración do 175 aniversario do seu nacemento e coa inminente celebración do 8 de marzo para louvar o seu legado máis importante, o dunha ollada comprometida e nunca pasiva, unha ollada de muller revolucionaria e feminista que nunca calou a exclusión das mulleres da formación, do emprego ou da realización personal, que non calou ante a discriminación da lingua galega en todos os ámbitos da vida e que non calou ante as injustizas sociais e incluso chegou a vindicar o sentido da xustiza pola man cando a xustiza é dos poderosos. Considero que a mellor forma de coñecer o seu legado é dialogar cos seus textos, porque, de feito, un texto clásico o é cando pode estar presente. É distinto que de actualidade, porque entre a presencia e a actualidade media a reflexión. De aí que hoxe traemos unha proposición non de lei que non ten gastos orzamentarios, con coste cero para o Goberno galego, mais dunha grande valor simbólica. Hoxe, nesta Cámara, debatimos se o Parlamento de Galiza insta ao Goberno galego a recoller no calendario escolar oficial anual a data do 24 de febreiro como Día de Rosalía, regulando a organización escolar de actividades conmemorativas sobre a vida, a obra e o pensamento da nosa escritora, significativamente válidos onte como hoxe. E como pode ser o caso de que as súas señorías non coñezan exactamente en que consiste o calendario escolar, recóllese ano tras ano no DOGA e nel conmemóranse diferentes datas, que eu creo que de interese saber que datas conmemoran os nosos alumnos e alumnas. Do 1 a 11 de decembro conmemorouse este ano a Constitución e o Estado de Autonomía de Galiza. O 10 de decembro, o Día da Declaración Universal dos Dereitos Humanos. O 30 de xaneiro, o Día da Paz. O 8 de marzo, o Día Internacional da Muller Traballadora. Sería mais, digamos, os tempos que corren, xa que as organizacións asumiron que o Día Internacional das Mulleres cambiaría o nome de paso, pero, bueno, este é así como reza no DOGA. O 15 de marzo, o Día Mundial dos Dereitos do Consumidor. Non sabemos se das consumidoras, ahora que hai esta polémica sobre a utilización da linguaxe. Do 12 ao 16 de marzo, a Semana da Prensa. Tamén sabemos da súa importancia para o alumnado, dende logo, isto non é para nada para o coñecemento dos señores e señoras deputados. Do 12 ao 30, o Día do Libro. Do 7 de abril, o Día Mundial da Saúde. O 9 de maio, o Día de Europa. Europa, sabemos en que sentido máis xeográfico, cultural, económico, é verdade que tamén este é un termo poliédrico. E do 9 ao 16 de maio, Semana das Letras Galegas, efectivamente porque a 17 coñecemos que é festivo, e o 5
de xuño, o Día do Medio Ambiente. Este é o calendario que celebrarán con diferentes actividades o alumnado galego ao longo deste curso escolar. É certo que neste calendario xa podía estar recollido o Día de Rosalía, porque na Comisión Cuarta o pasado ano debatimos unha proposición non similar a esta, senón idéntica, porque considerábamos, ademais, registrada nesta Cámara o mesmo 24 de febreiro, porque consideramos importante que dentro destas conmemoracións exista unha referida ao Día de Rosalía. O ano anterior se votou en contra desta proposición, o Partido Popular votou en contra desta proposición non de lei, pero agardando este ano que logo de que o Partido Popular mostrara a súa disposición a votar a favor de mocións moi semellantes a que os debatimos nesta Cámara nos concellos, nos cales efectivamente o que se propón é que sexa entendido como o Día de Rosalía o 24 de febreiro, supoñemos que recapacitaría o Goberno galego, o Goberno e o Partido Popular, e será quen de aceptar o Día de Rosalía dentro do calendario escolar. Non queremos pensar para nada que o Partido Popular sexa contrario a Rosalía de Castro. Supoñemos que a falta de programación de actividades neste ano, que se cumpre o 175 aniversario do seu nacemento, exista soamente por asusto orzamentario, o que a promesa do anterior conselleiro de Cultura de denominar o edificio que alberga a Biblioteca de Galiza como edificio Rosalía de Castro, recollido, por certo, no Diario de Sesións do 14 de outubro de 2010, sexa simplemente un despiste. É certo que sí que hai unha parte da biblioteca que leva por nome Concepción Arenal. Consideramos que é completamente complementario e non queremos, dende logo, poñer en cuestión para a obra, para a magnífica obra e as contribucións feitas por Concepción Arenal, mas creemos que sí que ten cabida o ese edificio Rosalía de Castro. Tamén supoñemos que o Goberno e o Partido Popular descoñecen que teñen un convenio coa Igrexa que é unha fraude, porque non é posible acceder ao Panteón de Galegos Ilustres a través da súa entrada principal, sino que é necesario utilizar neste momento o Museo do Pobo nunha pequena entrada que ten. Recentemente o podemos comprobar cando asistimos a un acto en homenaxe a Rosalía de Castro o 24 de febreiro, organizado pola Asociación de Escritores en Lingua Galega, e atopamos a entrada pechada con un candado, non se pudo acceder, tivemos que acceder a través do Museo do Pobo Galego, e ali o que atopamos é que imos decir que a iglesia estaba sin arrombar, os bancos dentro do panteón, unhas exposicións que xa estaban pechadas pois ali, digamos, deixadas como un almacén, e así atopamos exactamente este lugar que para nós, como sí que reclamamos nesta Cámara, debería ser laico e de recoñecemento das figuras que ali descansan. Por lo tanto, hoxe o único que traemos a debate é que, segundo se escribe no DOGA, as datas que se recollen como conmemoraciones escolares sexan lectivas para todos os efectos e nelas os centros deberán organizar actividades diversas, tendentes a salientar a importancia das referidas conmemoracións. O PP na súa emenda fálanos de que a nosa escritora máis universal. Para ser universal, nos coidamos que temos que ser de algún sitio, e para nós, Rosalía de Castro é galega e consideramos que non debe ser estranxeira na súa patria. De aí que propoñamos este texto e agardamos que esta Cámara o aprobe por unanimidade. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Polo Grupo Parlamentario Popular de Galicia ten a palabra o señor Ramón de Díaz. Moitas gracias, señora presidenta. Moi boa tarde, señoras diputadas e señores deputados. Señor Adán, un bello refrán galego dice aquelo de que cando a louvanza é grande hasta o santo desconfía. Vostede acábanos de explicar detalladamente a letra da súa iniciativa, pero eu teño a sensación de que garda para máis tarde a explicación do seu auténtico espírito. En calquera caso, quero agradecerlle que esta vez
non fixera relatorio do que ven sendo unha teima dos grupos da oposición cada vez que suben a esta tribuna a falar da cultura, atribuíndolle ao Partido Popular a condición de inimigo de Galicia, de inimigo da súa cultura. Moi lonxe deso, nosoutros temos dentro do Partido Popular a idea moi clara de que somos galegos, de que queremos a Galicia, de que queremos a esta terra, a súa identidade e a súa cultura. A identidade que nosoutros defendemos, evidentemente, que é un elemento de exclusividade que singulariza os galegos, pero non de exclusión, senón de unión e de agregación. Para a cultura entendemos que non debe ser patrimonializada, ten que ser unha cultura aberta a todos e universal. E, señor Adán, eu coincido con vostede que se hai alguén que personifica perfectamente as ideas de identificación e de universalidade, esa é precisamente Rosalía de Castro. Hoxe nos traen vostedes a debate unha iniciativa na que se pide honrar a Rosalía de Castro nos centros educativos. Nosoutros, como é lóxico, non podemos estar en desacordo coa pretensión que latexa no fondo de esa iniciativa. Como vamos nosoutros a non honrar? Como vamos nosoutros a non apreciar a genial autora dos Cantares Gallegos, ese libro que se pode considerar o primeiro da literatura galega moderna, o que convirteu o galego en lingua propia de Galicia despois de 5 séculos de esvaecemento? Como non vamos nosoutros honrar a genial poeta que en Follas Novas canta con versos maxistrais a dor das viúdas de mortos e das viúdas de vivas, a dor dos abandoados e dos sacrificados da nosa terra? Como vamos a ser insensibles, señora Adán, aos versos de Rosalía? Venderon os bois, venderon as vacas, o pote do caldo e a manta da cama. Venderon o carro e as leiras que tiña, deixaron o sollo coa roupa vestida. Non somos insensibles a eso. Por eso, señora Adán, nosotros entendemos que calquera iniciativa sobre Rosalía debe de ser atendida con profundo respeto. É certo que o día 8 de abril de 2011, na Comisión Cuarta, na Comisión de Educación e Cultura, se viu unha iniciativa exactamente idéntica a esta. Naquel momento foi rexeitada por as circunstancias que concurrían en aquel debate. Hoxe mudamos a nosa postura. Mudamos a nosa postura, señora Adán, por dúas razóns. En primeiro lugar, porque nosoutros creemos máis no dinamicismo de Heráclito que na inmobilidade de Parménides. O do ser único, eterno e inmutable posiblemente vai máis con outros que con nosotros. Pero, sobre todo, mudamos o noso criterio por unha razón moi simple. Porque creemos que Rosalía, a figura inmensa de Rosalía, merece o acordo unánime do Parlamento, o acordo unánime desta Cámara a hora de dedicarlle a honra que merece. Por eso presentamos unha enmenda. Presentamos unha enmenda na que eu lle digo que de entrada sí que estamos plenamente de acordo co seu propósito, co que latexa na súa iniciativa de que a figura de Rosalía sea conmemorada nos centros educativos para potenciar e divulgar a súa obra e tamén a súa figura. Non estamos, en cambio, de acordo coa outra pretensión de que o día 24 de febreiro, data de nacemento de Rosalía, sea instaurado como Día de Rosalía de Castro no calendario escolar anual. E non é que sexa unha teima nosa, non é que nosoutros pretendamos poñer paus na roda. Creemos que estamos plenamente asistidos da razón, da lóxica, para rexeitar este plantexamento. É certo que no calendario escolar existen conmemoracións. Vostede as acaba de ler e, polo tanto, me aforra a min ese traballo. Os que se fixaron na lectura que vostede fixo puideron comprobar que en todas esas datas ás que vostede fixo referencia, que en todas esas conmemoracións latexa un espírito uniforme. Se trata de efemérides dedicadas a celebrar ou a honrar
actuacións ou ideais de carácter xeral e colectivo. Non hai unha soa referencia a figuras ou a persoas de carácter concreto ou de carácter individual. Señor Adán, se agora introducimos a referencia concreta, sexa a Rosalía, sexa a outra figura, evidentemente estaríamos abrindo unha espita ben difícil de pechar. É certo que o valor inmenso de Rosalía non é discutido por ninguén, pero do mismo modo, moitos poderían tamén invocar o valor inmenso de outras figuras enlleiras das artes, da literatura ou das ciencias de Galicia para solicitar igual tratamento. Se introducimos esa excepción que vostede quere facer, estamos cortando de raíz o espírito que preside a instauración no calendario escolar de estas conmemoracións, como lle decía, o espírito de honrar datas de carácter colectivo ou de carácter xeral. Un espírito, señor Adán, que nin siquiera, polo menos no que eu sei, se rompeu no bipartito, porque quere rompelo agora en este momento. E, sobre todo, señor Adán, eu espero que non me faiga despois vostede na réplica o xogo de decir o que non dixo aquí. Quero creer na franqueza da súa proposta e que non haxa outras pretensións detrás. Desde logo, para honrar a Rosalía, nosoutros estamos con vostedes. Si o que pretenden é que nos convirtamos en monaguillos rezando os santos de cera, evidentemente en eso non estaríamos en ningún caso de acordo. A nosa enmenda, señora Adán, é unha enmenda de concordia, unha enmenda de consenso. Nosoutros fixemos o esforzo de rectificar a nosa postura en aras desa concordia e dese consenso. Eu lle pido a vostede e tamén ao Grupo Socialista o mismo esforzo solidario, a mesma altura de miras para chegar a un acordo con esta iniciativa. Si o que se pretende é honrar a Rosalía, si o que se pretende é que a figura de Rosalía na comunidade educativa sexa conmemorada e sexa releída para que os rapaces teñan coñecemento da súa obra e da súa figura, é perfectamente fácil chegar a un acordo. Eu o que si lles pido encarecidamente é que non caigan no erro de patrimonializar para o nacionalismo a figura de Rosalía. Rosalía é de todos os galegos, é de todas as galegas. Non caigan en ese erro porque efectivamente a obra de Rosalía é a máis universal da literatura galega. É a máis universal, tan universal que miren vostedes nunha disputa académica entre Catherine Davis e Francisco Rodríguez, dous grandes estudiosos da figura de Rosalía, a señora Davis lle reprochaba ao señor Rodríguez o intento de patrimonializar a figura de Rosalía para Galicia exclusivamente, cando ela entendía que Rosalía era unha figura que trascendía de Galicia a toda España e a todo o mundo. O propio Francisco Rodríguez recoñeceu efectivamente ese carácter universal de Rosalía. Rosalía é tamén a súa obra e a súa figura a máis galega de toda a nosa literatura. Si é certo o que decía Aristóteles, de que as palabras do poeta son máis sentidas, máis auténticas que as do historiador, entonces temos que resumir, como facía Alonso Montero, que a figura de Rosalía é a que máis fixo pola conciencia de Galicia. Os seus versos fixeron máis pola identidade de Galicia que todas as letras e todas as palabras de outros literatos ou de periodistas ou políticos. Señor Adán, eu lles invito ao consenso, lles invito ao acordo, porque Rosalía é iso o que merece. O faigo para pechalo cos versos de Celso Emilio. Por enriba de todas as fronteiras, por enriba de muros e valados, si os nosos soños son iguais, a miña manchedou e como amigo che falo. Moito máis nada e moitas gracias. Gracias, señor Cerviño. Turno de peche, señor Adán Villamarín.
Grazas, presidente. Señor Bahamonde, efectivamente, este non é un debate de rapsodas, sino que un debate político nunha cámara política. Non é unha cuestión de disfrutar cos versos, sino que é outra cuestión, é unha cuestión de recoñecemento dunha figura central na historia de Galiza. Celebro que vostede recoñeza a Heráclito e, polo tanto, que a realidade dialéctica non fai falta, vostede está tan versado, que lle recorde quen fixo unha famosa tese sobre a filosofía de Heráclito e as súas contribucións á loita de clases e a síntese como forma final. O sea, que é unha cita que, bueno, pues celebro moito que vostede nos traia a este Parlamento. Como non vamos a honrar a Rosalía, pregúntase vostede. Eu creo que non se honra a Rosalía con unha emenda na cal o Partido Popular insta ao Goberno galego a celebrar o 175 aniversario do nacemento de Rosalía, porque hoxe, 6 de marzo, e obriga do Goberno galego ter neste momento xa todo un calendario para celebrar o 175 aniversario de Rosalía de Castro. E a obliga dese goberno. Non temos que instalos 3 meses despois de que se inicie este ano a que se celebren. Temos dúas opcións, ou mala fe ou incompetencia. Elisa vostede calquera. En calquera dos dous casos, para min, é grave que nós teñamos que reclamarlle a estas alturas ao Goberno galego que celebre o 175 aniversario do nacemento de Rosalía. Vostede me pregunta como non se honra a Rosalía. Eu xa intentei explicarlle que ainda que vostede dá sospeita de que hai algo detrás desta iniciativa. Pero eu xa lle expliquei, eu creo que con bastante detalle, que nos entendemos que a figura de Rosalía de Castro e a súa obra desborda a categoría de poeta. Entón, o 21 de marzo, que seguro que hai unha parte moi importante do profesorado que compartirá versos de Rosalía con outros moitos versos, ben, pero iso non é exactamente o que se persigue con esta proposición non de lei. Entendemos importantísimo neste momento que se salte a poesía, incluso para comprender esta realidade, que acudamos, vostede o día, Aristóteles, non? Recordemos que a poesía como inefable, cando non podemos utilizar a razón, pero non é para nós o obxecto desta proposición non de lei, porque efectivamente o que se persigue é a posta en valor dunha nos creemos que a peza central da literatura galega contemporánea e, polo tanto, a posta en valor dun país, dunha lingua e dunha cultura. Como non van a honrar a Rosalía, pregúntase vostede. Podría poñerlle moitos exemplos, pero, dende logo, que non quero que vostede entenda esta proposición non de lei como unha disculpa para criticar a política cultural do Goberno galego. Que evidentemente ten moitas críticas. Esta proposición non de lei di exactamente o que quixen decir. Decir que se conmemore o 24 de febreiro como a data de Rosalía no calendario escolar e que, polo tanto, existan actividades que os centros realizarán segundo a súa comprensión da figura de Rosalía e segundo a materia ou a aula na cal queran traballala. Eu entendo que non hai nada detrás desta proposición non de lei que a vostede lle poda parecer sospeitoso. É certo que, estamos diante dunha reforma laboral que nos leva ás condicións laborais do século XIX, posiblemente, tratando de unha autora do século XIX, igual debamos volver ás filosofías da sospeita do século XIX, que igual debe ser o marco de pensamento onde parece que así temos que ir dada a situación na que vivimos. Pero non hai nada, ni tan siquiera recitei xustiza pola man, ni nada. Simplemente se pide que se conmemore o Día de Rosalía. Iso é o que se pide. E xa para rematar, dado que parece, nos aquí o que, para chegar a un consenso, sí que aceptamos esta emenda como unha emenda de engádega, ao texto que temos, que se conmemore o Día de Rosalía, e que o Goberno galego faga os seus deberes, efectivamente, e que faga celebracións, e o Día da Poesía, o Día Internacional da Poesía, como íbamos a estar en contra, efectivamente, de que se recite a Rosalía de Castro nos centros, que se recite, que seguro que xa se fai. Pero
Para min hai un texto de María Reimóndez, que é unha autora nova, un texto sobre as violencias invisibles, e ela utiliza moi ben a metáfora de que cando invisibilizamos a Rosalía de Castro, e pongo o exemplo de Estranxeira na súa patria, poema que seguro que todas e todas coñecen, estamos invisibilizando a todas as escritoras, incluso a todas as escritoras galegas novas. Ela aí sitúa moi ben, efectivamente, que a veces coñecemos mellor un cuarto propio de Virginia Woolf que os prólogos de Rosalía de Castro. Pensemos, estamos falando de prólogos escritos 70 ou 80 anos antes. Por lo tanto, logo da súa intervención, señor Bamonde, e agradecendo, efectivamente, o apoio do Partido Socialista, agardo que acepten a nosa síntese, é dicir, a suma das súas proposicións non de lei, porque senón estaríamos, e permítame que yo diga, vendo como a musa dos povos que bien pasareu, comesta dos lobos, comesta morreu, os osos son dela que va desgardar, hai dos que levan na frente unha estrela, hai dos que levan no bico un cantar. Nada máis e moitas gracias.